A industria do mar buscará o apoio de todos os concellos costeiros galegos na súa oposición ao articulado da Lei do Cambio Climático. Empezaron por Cambados e co seu goberno redactaron unha moción tipo que elevaran os diferentes plenos. Sempre estamos tendidos coa man ao diálogo para evitar estas leyes que desde a distancia, desde o interior, non se coñece cal é a verdadeira realidade do sector, e que cando as facemos de norma generalista poden incurrir en graves deficiencias ou perxuicio para todos os que estamos envoltos desde todo o proceso, desde a playa ou do mar hasta o consumidor. A polémica céntrase no artículo 18.4 da norma. O sector considera que deixa no limbo moitas das actividades que se desenvolven en terreo público marítimo terrestre. A norma muda os criterios para a caducidade das concesións, xerando inseguridade xurídica. Por parte do sector do goberno, din que eso non é así, que non quere afectar a eso, pero como non costa nada, penso, facer unha modificación para que as cousas queden claras e non queden opacas, non queden ambiguas, nin queden oscuras, senón que queden transparentes e con claridade, que é o que todos abogamos por elo. O texto acordado en Cambados xa foi trasladado ao Goberno do Estado. O prazo para presentar emendas remata o 15 de setembro. Ademais, o sector reclama que cando se aborde a modificación da Lei de Costas se teña en conta o sector galego. Xa basta de non coñecernos o noso sector ou non ter, polo menos, a cortesía de consultarnos antes de legislar. Isto é algo que se ve repetindo históricamente, desgraciadamente, bastante. A declaración consensuada entre o sector e o goberno cambadés conta xa co apoio do BNG. Pola súa banda, o Partido Popular solicitou un pleno extraordinario este xoves o que levará a súa propia moción sobre o tema. A alcaldesa confía en que o goberno e a oposición consigan achegar posturas na comisión informativa do mércores e que PP e Cambados Pode rematen por sumarse ao texto presentado hoxe para que sexa aprobado por unanimidade.